Que sí, muller, que a min tamén me aburren os patos. Ti si que és un pato. Sí, home, si levo 47.000 puntos en matemáticas alienígenas. Pois vaya cousa, mira, os 75.000. Xa, pero tiven que ir a lavabo fai un rato e perdín o tempo. Pois eu xa se fago pis pola mañá e pola noite. Si, xa non ten tempo. Xa. Nenos, a merendar. Jo, que rollo, por que teremos que comer? Supoño que para medrar. Pois que lata, logo non teremos tempo para as maquiniñas, o ordenador, a tele... É certo, eu prefiro non medrar. Xa imos, xa imos. Estes nenos sí que están no bote. Xa o creo, que nos pasan horas e horas. Pois a min calquer día que vamos circuitos. Ademais, todo vai sobre rodas. Cada vez todos os nenos son máis nosos. Xa apenas falan entre eles. As conversacións, os amigos e incluso familias pronto desaparecerán. Os cerebros humanos desaparecerán. Non pensaremos por eles. Ja, ja, ja. Seremos os amos do mundo, Imagíname un mundo dominado pola electrónica. onde só fa falta de índice para vivir. Fantasía, que parvada. Se ninguén sabe o que é iso, que estás pasada de moda. Quen? Eu? Pero que equivocados estades. A fantasía é todo. Imaginación, sentimentos, ilusión. Cala, fada morcilla. Madriñas, fadas somos madriñas, non morcillas. Fada de pacotilla. Espera que che poña un dos meus programas basura e verás como te pasas o noso balo. Quen? Eu? Pero que... Non. Pero que dis? Eu teño que defender a fantasía, os meus amigos os libros, para que todos os meus adultos podan disfrutar de todos os sentimentos que teñen dentro da necesidade de apretar un botón. Ai, que risa me dá. Para esos humanos tiran que usar as súas cabezas aos seus corazóns. E nós conseguimos, telepáticamente, nin pensen, nin sintan. Sodes os artefactos crueles, pero non os preocupedes, que para iso estou eu aquí. Imos, Cris, que che vou ensinar un xogo novo do meu ordenador. Vaya, parece que se acercan os rapaces, esta é a miña oportunidade. Oh, que vas a facer? Pois bloquearos para que non vos podan usar. Pero, non ten dereito. Xa, pero teño un poder, e se non mirade. Voy mirando yo. Ben, mira como che dicía. Que ocorre? Non pode ser. Que pasa? Non é posible, creo que non funciona. É horrible. Non, é o peor do peor. Tranquilízate, podemos ver até un rato. Xa, pero es que sinto que me falta unha parte do meu ser. Home, que tráxico. Imos, creo que agora mesmo comeza a serie. Estupendo, pois imos. Pero non pode ser. Que pasa agora? Pois que non funciona. Guau! Non podo máis, falta aire, chama un médico. Pero espera, cálmate. Non podo máis, necesito apretar un botón e que algo funcione. Pois é por iso, imos á cociña e apretas o botón da lavadora ou da lavalouzas. Non, O do microondas.
non sexas parva, é que non entendes que perdigo aos meus mellores amigos, a miña vida xa non ten sentido. E volver pequeno Marisa Vidilla bastante teatral. Podes saber que che corre? Ua, que é isto? Penso que é unha fada. Unha que? A curmá da cuñada, veciña dunha amiga miña. Di que eran os personaxes que saían nos contos. Nos que? Unhas cousas chas de palabras que tiñan antigamente. Ah, sí? Pois que horror, palabras xuntas. Xa o creo, ademais non eran dúas ou tres, senón montóns ou montóns. E que se facía con iso? Pois penso que chamaba ler. Le que? Ler algo así como mirar todas as palabras unhas detrás de outras. Ua, que horror e que maneira de perder o tempo. Pois sí. Non o podo creer, dásme moita pena. Ves como o dedurador dá moita pena? Que non, o que me dá moita pena é que non coñezades contos de Carrapuchiña, Brancaneves, o gato con botas. Ah, Brancaneves, tienes que empezar por aí, porque eu sí que vi a película e teño todos os DVDs de Disney. Ben, algo, pero os libros son un mundo de fantasía, onde ti imaginas os personaxes e podes as caras que queres. E que ainda mellor, podes crear as túas propias historias cos teus propios cores. Ua, que complicado iso, co fácil que velo no tele. Pero non é tan emocionante. Pero é máis cómodo. Pero non é tan divertido. Pero eres unha pesada. Sinto, quizás teña razón, pero quixera que me deras unha oportunidade. Gustaríame tanto que coñecerades os meus amigos os libros. Pero así de repente, sin anestesia. Vete, rapaces, faced un esforzo, seguro que depois agradecereis. Por min vale, total non teño nin ordenador nin tele. Estupendo, pois imos libros adiante. Buah, vaya aburrimento. Isto non é que me aguante. Pequeno, esta música é preciosa. Recomendaríamos que a escoitases máis a menudo. Sempre andaríades a amar a música clásica. Agora ben, non vos preocupedes, pois cos libros somos capaces de satisfacer todos os gustos. Así que a ver, que vos parece isto? Vaya.